Hola. Bueno, vamos con la siguiente tarde de la jornada de esta mañana. Os voy a presentar a Pilar Mera. Ella lleva más de 11 años como freelance, trabajando en lo que ella denomina como albañilería web, resolviendo problemillas digitales en todo tipo de proyectos. Y bueno, como su principal herramienta es WordPress, pues viene aquí a compartir su conocimiento con todos nosotros. Un fuerte aplauso para Pilar. Gracias. Vale, pois eso, moitas gracias. Son Pilar Mera Rico, veño desde Abegondo, cerca da Coruña, cerca de Betanzos, na Coruña. Bueno, pois como dixo eso, dedícome a isto das webs, sobre todo con WordPress, fozando moito. Esta é a segunda WordCamp na que participo como poñente. A primeira foi aquela que se fixo online en 2021 e daquela falei dunha ferramenta fundamental para min como na aprendizaxe autodidacta e no día a día, o sea, uso todos os días, que era o inspector dos navegadores web, o sea, as DevTools, e hoxe veño a falar de outra que tamén é para min fundamental e que veño conocendo íntimamente nos últimos meses por varios proxectos e que estou aprendendo un montón, que é a API de WordPress. Entón, bueno, para esta demo é moi rápida, como isto iba de formación, pois preparei un listado de tutoriais ficticios, supoñemos que esta é unha web de tutoriais, de como facer os how-tos, as preguntas de how-tos máis buscadas en Google. Encontrei por aí un listado, non? Das 100 preguntas, dos 100 how-tos máis buscados en Google. Entonces temos aquí pois un WordPress normal e corriente, donde cada artigo pois ten o normal e corriente. Bueno, voume sentar se non vos importa, porque así xa ahora vou empezar a fozar. Cada artigo ten pois un título, un contido, un autor, unhas categorías e un campo meta, que é o ranking, no que da máis consultada no número 1 a menos consultada no 99. Sin máis. Entonces, vale, isto é como unha web vista por un usuario como nós. Unha URL, un HTML, fotos por aí, todo eso. Ahora, as APIs veñen sendo unha web vista por outra web, ou por outro un programa, unha aplicación, bueno, digamos, lenguaje de maquinitas. Entonces, WordPress, por defecto, ofrécenos todos os WordPress por defecto incluyen unha API que teñen como base, tamén por defecto, esta ruta de WP JSON. Si entramos aquí, o que vemos é, bueno, un montón de cacharrada, digamos, entre ela, pois o listado de rutas ou endpoints que lles chamaremos, que se poden consultar vía API da nosa web. Aquí hai de todo, o sea, desde información sobre os temas, sobre os posts, as páxinas, os media, menús, usuarios, bueno, de todo. E isto úsao, pois eso, as maquinitas, incluídas a propia máquina de WordPress, o propio Gutenberg, o editor de bloques, un montón de plugins, os buscadores e cousas que non sabemos nin que existen, tiran destas rutas e deste sistema de APIs para poder consumir información e editala e devolvela, etc. Entón, nós imos traballar simplemente, como isto é moi breve, co endpoint de posts, que incluye WordPress por defecto, a lista de artigos por defecto. Imos traballar tamén solo con peticións de tipo GET, o sea, de consulta, que non requiren autorización, que todo é público. Además, despois hai outras charlas que van falar de autenticación en WordPress, así que todo eso xa obviamos. Entonces, o endpoint nativo para consultar os posts vía API por WordPress sempre ten este formato. Por defecto, nun WordPress recién instalado, vamos a esta ruta e vemos isto. Bueno, vemos os datos en cru, son estos, claro, non é tal. Con Firefox permítenos xa velos en formato JSON así bonito, é fácil de ler. Entonces, o que nos devolve son os 10 últimos artigos que teñan estado publicado e están ordenados por data de publicación. É dicir, o mismo que nos devolve por defecto a query principal no front, o sea, o mismo que víamos aquí. Son os últimos 10 artigos en estado publicado. Vale. Que incluye aquí cada un destes artigos? Pois tamén a mesma información ou máis, porque moitas veces no front ocultamos cousas como a data de modificación ou o autor ou que sea, e vía API temos toda esa información disponible se nadie a capou. O título, a data de modificación, aquí vemos pois o contido, o ID do autor, o ID da imaxe destacada, os IDs das categorías, e temos aquí dentro do obxecto meta
o campo que falábamos ranking, que neste caso empeza o 25, vale? E aquí temos estes 10 artigos. Entón, imos xogar con esta resposta a ver que podemos facer para personalizar estas respostas e que nos dean de outra maneira e saber o versátil que é a API, o que se pode aprender e o que podemos tirar de aí. Simplemente engadindo parámetros, é dicir, aquí escribindo cousas ao final desta URL, simplemente así xa vamos poder facer moitísimas cousas. Por exemplo, con este parámetro, con estes de aquí, categorías, order by e per page, pois aquí o que nos vai salir é un listado dos artigos que teñan a categoría esta 8, e que só nos hallan 5 por páxina e ordeados por título. Aquí vemos eses 5 que teñen esa categoría e que están ordenados desa maneira. Outro parámetro que nos ofrece WordPress é o parámetro search. Entón, podemos buscar os posts que teñan a palabra esta book que encontramos aquí, no seu título, pois hai 2 neste caso. Vale. Claro, aquí nestas respostas, en cada artigo, hai un montón de información, como víamos antes. Pois WordPress tamén ten un parámetro de URL que nos permite filtrar os campos que queremos ver. Supoñamos que queremos unha resposta moito máis minimalista e máis sencilla, na que só queremos ver o título e o ranking de cada how-to de cada tutorial destes. Pois con este campo fields, que comeza por unha barra, se indicamos eses 2 campos, que además nos permite indicar os nesteados, os fillos, campos, neste caso, ranking un fillo de meta, pois aquí temos o listado destes how-tos, no que só vemos o título e o ranking. Entonces, bueno, isto para min xa creo que me dá para estar xogando aí un día inteiro, fozando con parámetros, para arriba, para baixo e tal, guai, perfecto. Pero tampouco é a panacea, é dicir, non podemos facer de todo. Bueno, e unha cousa, todos estes parámetros son acumulables. Eu podo aquí engadir search book, e me volven salir os 2 que víamos antes, pero con este filtro de fields que tiñamos. Pero decía, tampouco se pode facer de todo. Entón, por exemplo, unha cousa, se eu quixera ver estes artigos, vou quitar o de search, pero ordeados por ranking, en vez de por data de publicación, non podo facelo e probo order by e poño meta ranking, imos ver que a API me devolve un error porque order by non admite campos meta, só admite campo de autor, de data, de ID, etc. Entonces, como podemos facer para conseguir isto en concreto e máis cousas? Aí xa temos que pasar ao nivel de editar o código, de engadir código e usar os filtros e os hooks, as accións que nos ofrece WordPress para tunear as respostas da API, por exemplo. Entonces, imos velo, xa vou abrir teño aquí xa aberto, o functions PHP, neste caso do tema este fillo que está montado. Entonces, o primeiro filtro é este response query. Isto permítenos alterar a query principal, a query da resposta na que esteamos traballando, neste caso, neste endpoint de post. É dicir, en vez de que estea ordenada por data de publicación, queremos ordenada por ranking. Pois aquí está. Cambiamos os argumentos, como aquí o que se pasa son os argumentos da WP Query, cambiamos os argumentos e decimos, pois ordenamos por ranking. E, ademais, permítenos tamén outra cousa bastante guai, penso eu, que é engadir parámetros, os que nos queiramos, e puxenlle aquí nun ranking, pero podía poñerlle Paco ou Pepe, como decían aí, o que fora, e se ese parámetro está presente na petición, que me devolva solamente as entradas que teñan ese número de ranking. Entonces, vou activar activo este filtro, gardo, se agora recargamos aquí, este era o error que me daba por non tal, se agora recargo isto, aquí xa temos as entradas ordenadas por número de ranking. Xa vedes cales son as consultas máis habituais. Se aquí agora lle engado o de num ranking, o parámetro este que puxemos, e poñolle, pois dime cal é a entrada no ranking 55. Pois sáleme a entrada do ranking 55. Outras cousas que podemos necesitar para personalizar a nosa resposta da API é engadir campos que non están presentes na resposta. Por exemplo, no endpoint, vamos quitar outra vez todos estes parámetros. Por exemplo, aquí, perdón que non borrei, en toda esa información que víamos, hai un montón de información, pero é información, digamos, modo de WordPress, o sea, a imaxe destacada, mítica imaxe destacada. Aquí temos o campo feature media, pero o que nos dá é o ID da imaxe destacada para ter a URL que supoñamos que a necesitamos, non me vou meter en por que a necesitamos, que realmente é o interesante, pero bueno,
Supoñemos que necesitamos que nesa API haxa un campo que inclúa a URL da imaxe destacada. Sí, perdón, o que decía, que para obtela teríamos que facer unha segunda chamada, neste caso a outro endpoint, que sería o endpoint dos medios, pasarlle este ID e aí conseguiríamos a URL da imaxe destacada. Pero supoñamos que queremos evitar esa segunda chamada, tela nesa primeiro. Bueno, pois teríamos que engadir campos a estes que veñen por defecto. Eso como se fai? Tamén hai varias maneiras de facelo. A maneira boa, a millor, a das boas prácticas é facelo con este método de aquí que é register resfill, que, como o seu propio nome indica, pois trátase de registrar un novo campo na API. E, además, permítenos facelo engadíndolle un esquema que indica pois, unha descripción do campo, que tipo de campo é, este esquema vai despois aparecer na documentación que vimos antes, o sea, na estrutura xeral da API, digamos que, bueno, é mellor facelo así. O sea, incluye moita máis información e está como máis documentado. Entonces, nesta función tampouco me vou parar no detalle, pero, o sea, con este método pasamos unha función na que, en este caso, collemos a URL propiamente da imaxe. O importante da función esta é este campo. Aquí é onde decimos como queremos que se chame o campo que queremos engadir na nosa resposta. Entón, este filtro, bueno, xa o tiño activado, non sei por qué, si recargo, pero xa debía de estar, aquí aparece este campo, non sei por qué o tiña activado así, é dicir, si desactivo ahora aquí, recargo, non vemos o campo imaxe URL que estábamos vendo antes, que aparecería abaixo de todo, ahora se o volvo a activar, sí que vai aparecer ese campo imaxe URL. Aí está, que a imaxe destacada. Outra maneira de engadir campos, outro exemplo, por exemplo, as categorías. Aquí víamos que o campo categories, por defecto, que está aquí, o que é un array con IDs das categorías que están asignadas a este post. Vale, supoñamos que queremos ver as categorías non como un array de IDs, sino como unha lista de artigos, de nomes separados por comas, saúde, tecnoloxía, miscelánea, lo que sea. Vale, pois hai este outro método que se chama REST_PREPARE_POST, que o que fai é colle a resposta tal cual a estamos vendo, o sea, toda esa array de data que temos aí, e antes de servila, permítenos modificala. Por iso nos pasa aquí o campo resposta. Entón, eu collo esa resposta e digo, pois na data da resposta, engádeme un novo campo que se chame Category Names, e onde aí sí se me mostren as categorías separadas por coma. Bueno, se gardo e recargo aquí, agora debaixo do de imaxe URL, aquí me aparecen a lista de categorías separadas por coma. E nese caso só había unha, pero se houvese varias nalgún artigo estarían así separadas por coma. Ollo con isto. Aquí engadín, esta é outra maneira, digo, de engadir campos sin un esquema e un pouco máis polas bravas. Pero digo, ollo con isto, con este método, porque en realidad este método tamén nos permite modificar os campos que xa existen. Non é boa idea tocar os campos, sobre todo dos endpoints nativos como este, é dicir, poderíamos caer na tentación de, en vez de engadir un novo campo, editar o campo nativo categories. E que deixen de ser un ID, en vez de ser en IDs, que empecen a ser textos, aí e nos queda así máis chuli. Claro, non, aí romperíamos un montón de cousas, insisto en que Gutenberg, editor de bloques, cantidad de plugins, e nin siquiera sabemos cantas cousas máis tiran destas APIs para facer as súas movidas. Entonces, non me pises lo fregado, sabes? O sea, non é boa idea tocar os campos nativos. Isto dixemos aquí, category names. Vale. Entón, hasta aquí, pois tocando no functions, pero traballando sempre sobre este endpoint nativo de post. O seguinte nivel de personalización, e realmente óptimo para algúns escenarios, sería realmente facer un endpoint personalizado, o sea, unha ruta personalizada para o que nos queiramos devolver. Por exemplo, un exemplo práctico, ficticio, pero práctico. Supoñamos un portal, un marketplace ou algo así, de tutoriais, onde os usuarios que teñen as súas academias se dan de alta, este marketplace vai mostrando os diferentes tutoriais creados por aí en outras webs. Necesita un endpoint, un sitio onde consumir esa información das diferentes webs.
querea nun formato determinado. Ese portal di, vale, eu os tutoriais que queréis que mostre na miña web teñen que ter este formato exactamente. Título, o ranking, as categorías así como texto, o autor ten que ser un obxecto que teña dous fillos, un que sea o nome e outro que sea o avatar do autor, unha URL para a imaxe e unha URL para a URL pública do tutorial. Vale, este é o típico exemplo no que realmente compensa facer e é o propio e é o, bueno, penso a mellor estrategia facer usar este método de register res root, que tamén, como o seu propio nome indica, pois o que fai é registrar unha nova ruta na API bueno, na que podemos incluso cambiar todo este namespace, a parte previa, eu aquí non lle toquei, pero onde podemos indicar tamén a parte final, o sea, como vai ser esa URL. Eu aquí puxen pois, os top 50 how-tos. Como é un endpoint personalizado, non vai afectar a nada máis, non vamos romper nada máis. E se temos esa posibilidade de, nese portal, indicar a URL que nos queiramos, pois perfecto, aí xa facemos nós a query que queiramos. Podemos coller post, podemos coller profes, podemos coller alumnos, podemos mesturar contido, ordenalo como queiramos, mandar o número de entradas que queiramos, etc. Con seguridade. E é moito máis mantenible, moito máis consistente, pareceme a min. Entonces, pois isto foi o que fixe neste caso, pois collín os artigos, mostro 50, pois supoñamos que só me deixa mandar 50, ordenos outra vez por ranking, e xa na array da resposta escollo os campos que me piden, e poños exactamente co formato que me piden. Pois o título, o ranking, o autor aquí o vedes con dous subcampos, a imaxe destacada, cun tamaño determinado e o permalink. Entón, eu agora guardo este filtro de aquí e se me vou a este endpoint personalizado dos top 50 how-tos, pois é exactamente, vemos que ten exactamente o formato que estábamos buscando, o título, ranking, categorías e autor. Bueno, xa remato, simplemente comentar que en realidade este register rest root, o propio e o óptimo, xa por boas prácticas e todo eso, sería envolvelo nun destes controladores REST que nos ofrecen, ademais, moitísimas máis funcións a nivel tanto do que decíamos de esquema, de documentación e de métodos tamén de validación dos campos, etc. Pero, bueno, non me vou meter aí porque xa se complica. E hasta aquí, o sea, espero, non sei, un pouco metralleta, pero, pois, non sei, eu nesto da API estuve traballando moito os últimos meses e para mí me abriu moita idea de como funciona WordPress e o que se pode facer con ela. Non sei se alguén traballou algo con isto ou se queres comentar algo, pois guai. E se non, pois tamén. Gracias por asistir. Gracias tamén ao equipo da WordCamp por contar comigo nesto. Muchas gracias, Pilar.